en canto ao procedimento de regularización catastral que, bueno, que os veciños de Mos viñeron sufrindo no último mes, no último 2 meses, onde se reclaman eses últimos 4 recibos non prescritos e ademais de sanción ou non regularizar de maneira voluntaria as súas propiedades. Solicitamos que o Concello de Mos, que ten competencias na aplicación do coeficiente polo cal se calcula o recibo de IBI, que o volva a situar no mínimo por 0,40. E me explico. Vamos a ver. Sí, está explicado. Non está explicado. Sí. Non está explicado. Hai, no 2012, 2013, o Concello hasta aí, o Concello de Mos sempre viña cobrando o mínimo, o Concello pode, o IBI se calcula multiplicando o valor catastral por ese coeficiente. O valor catastral o calcula al catastro. O IBI, no, porque quero explicado. Porque o IBI, porque usted está votando, es decir, estes días se escutou que a culpa era de todos menos do Concello de Mos. O Concello de Mos ten a facultade de aplicar o coeficiente, que ese coeficiente ten un intervalo entre o 0,40 e 1,30. Pois hasta 2012 se estaba aplicando o coeficiente mínimo, que era o 0,40. Actualmente, despois, no ano 2012-2013, se duplicou o 0,80. Despois é certo que se baixou o 0,60 e actualmente está no 0,54. O que pedimos é que se alivie a presión fiscal dos vecinos de Mos que pagan o IBI e se sitúe no mínimo, no 0,40. E, por outra banda, que se lle explique e se lle facilite hasta o extremo, os vecinos de Mos, o pago fraccionado deses recibos que se lle está reclamando por parte do Concello. Ao igual que pasou co tema da área metropolitana, o transporte metropolitano, non deixa de ser unha guerra partidista de PP-PSOE. Ao final, os perjudicados sempre son os mismos. Mais preguntas, Miguel. Os veciños. No, me gustaría saber, ou poder escutar, se aquí, neste aspecto, neste punto, entona o mea culpa. De que? Chegou a informar os veciños da regularización voluntaria que se aplicou anos atrás? Hombre, por suposto. Por suposto. É dicir, que os aqueles que recibiron estas cartas agora xa estaban informados e non quixeron pagar. Iso que está dicindo? Cando se chegaron as cartas no ano ou cando se iniciou? Pois hai uns 4 anos, unha cousa así. Bueno, pois sí, por suposto. Que se informou de veciños da obligación de iniciar o trámite de regularización catastral voluntaria. Viñeron ao Concello, sí, señor. Pero estou contestando. Non é a cuestión de Mos. Pero a ver. Vostede é o periódico, vostede é o periódico onde chegou un socio de fábrica e entereis que, por exemplo, no mes de junio vai estar actualizado. Pero si toda España, Miguel. No, pero me refiero a iso. Tiñas unha opción de regularizar. Se se reclamos 4 anos atrás é porque non regularizaxe voluntariamente no seu momento. Se lle avisou os veciños de que tiñan obligación de regularizar para que ahora non lle viñeran os 4 recibos de golpe. Por suposto. Entonces, os que ahora veñen e non saben absolutamente nada é porque veñen coa cara dura de decir no, e que a mí avisaron pero non quixen saber nada e agora ven a pedir explicacións. Me está dicindo iso. Me está dicindo que os vecinos que están dicindo que non sabían nada. Na campaña do 15, na campaña que estábamos todos, anunciábamos 1000 altas novas. Todo o mundo supo. De feito, nós falábamos de que non había que pagar máis, que había que pagar todos. Todo o Mira, mundo. vou dicir unha cousa. Todo o mundo sabía. Todo o mundo. Parte da miña familia dimos de alta unha edificación ou unha ampliación de edificación no período de regularización catastral voluntaria. Porque me enterei eu, pero non porque recibira ningún tipo de información nin de aviso por parte do catastro, por parte de Autoral ou por parte do Concello, que é o responsable, que é o último que se vai a beneficiar dese recibo do IBI. Entonces, que responsabilidade ten o Concello aquí? Cando ahora se lle reclaman os vecinos os 4 últimos recibos de non haber avisado no seu día. A culpa sempre vai ser do Concello. No, o Concello ten unha responsabilidade. Sempre do Concello. Ten unha responsabilidade. Entonces, ahora non